20 de abril é o día que cumpre xusto os anos na alcaldía, non? Como lembras ese día? Todo moi rápido porque pilloume totalmente de improvisto e de repente apareceu a chamada de José no que me dixo que quería falar comigo e foi chamarme, decirmo e ao día seguinte xa marchar. Ti pensaches algunha vez en chegar a isto? Que fora eu non estaba dentro das miñas quinielas, polo menos a curto prazo. Costoume, teño que recoñecer que me costou asumilo, mentalmente, costoume creelo, costoume que me chamaran alcalde, que non mirara alrededor a ver onde estaba José. Esa responsabilidade fíxome non dormir ben durante varios días, asumir o que eso representaba, Vía Grande todo, hasta cando me cambiei de despacho, Vía Grande hasta o propio despacho do alcalde, parecíame máis grande de como vía normalmente cando estaba sentado do outro lado da mesa José. Suceder a un gran líder, que era o pegamento de todos, non era nada fácil. E por outro lado, tamén sí que algo de presión tiña eu para ver se estábamos á altura, non? Evidentemente, a etapa de José é moi importante, unha etapa contundente na historia recente da Estrada, pero ti tens que imprimir o teu propio carácter ao teu momento da gobernanza. Que intento ver que do traballo é onde sale todo, porque sin traballo non hai nada. E, por tanto, traballo e confianza, quizás sexan as dúas palabras nos cales definiría estas 2 anos cando boto a vista atrás.